Son Omar Cebeira, secretario de Xuventude do Sindicato Nacional. Como pensas que cambiou o mercado de traballo dende uns anos ata agora? Pois a rotación laboral, o propio sistema capitalista foi quen de desmembrar todo o entramado de relacións laborais que había, e eso supón que, por exemplo, a mocidade ten moi difícil o acceso ao traballo. En que lle beneficia ás empresas ter unha rotación tan alta de traballadoras? Pois lles dá flexibilidade laboral sin ter compromiso social ca xente, por tanto xera máis beneficios porque poden ter a xente nos momentos concretos que les precisan. Existe unha sobrecualificación actualmente según os datos, pero iso responde a que é cada vez máis difícil ter un emprego ou porque se está a pagar por debaixo do que se demanda? Eu creo que a sobrecualificación non é así, porque non hai emprego cualificado, ese é o problema. Do modelo productivo que falábamos antes, creo que se xera emprego pouco cualificado, para a cualificación que existe, o sea, non se está aproveitando a mocidade que temos. Non hai unha conciencia social, o sea, a cultura do individualismo ganou, eso nos fai que a xente non quere organizarse, prefire ter un problema individualmente, pero non se organiza como colectivo. Ese é o gran problema que nos estamos enfrentando. Pois creo que hai moito traballo de campo, de concienciación e de solución aos problemas concretos que ten a mocidade. Quero dicir, a batalla co poder que temos que dar ten que chegar en feitos que a mocidade poda palpar, que poda chegar, como di fora de garantías juvenís, bla, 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 pero se a mocidade non percibe que eso sirve para algo, ao final non facemos nada. Hola, me llamo Liliana, tengo 32 años y trabajo en una librería. ¿Qué cosas trabajaste antes? Pues sobre todo fui camarera y en el Berogán, en el Lugo, en algún bar y cafetería. Pois chamome Vanessa, son de Ferrol, teño 38 anos, son mestra especialista en educación física e traballo dende fai 4 anos na Consellería de Educación. Ademais, fixen ciclo superior de actividades físico-deportivas e traballei durante moitos anos en instalacións deportivas como monitora. ¿Consideras que eres independiente? Si considero que soy independiente, no. No considero que sea capaz de mantenerme a mí misma, al menos todavía. No soy capaz de, quizá, sí pagar un alquiler bajito, pero igual, y comer y todo eso, pero quizá estaría como muy justa para cualquier otro evento o circunstancia, salir, ir de viaje, cosas así, no me lo permitiría. ¿Qué expectativas tenía sobre mi vida cuando era pequeña? Pues cuando era pequeña era como iba a estudiar, escoger una carrera y cuando saliese de esa carrera empezar a trabajar en lo que había estudiado de esa carrera. Quizás ahorrar durante unos años y seguir viviendo con mi familia y cuando me lo pudiera permitir, pues independizarme. Pois xa non recordo moi ben que expectativas tiña de adolescente, pero o que si tiña claro que quería ter un traballo digno, un salario digno e ser independiente, poder vivir con meu salario, poder tomar decisións sobre a miña vida. Non mudou nada, se cadra cos anos aínda teño máis claras esas ideas. Busco un traballo estable, a pesar de que traballo na Consellería, non son funcionaria, son sustituta todavía. Estás satisfeita co que conseguiches ata agora? Sí, pero non paro aquí. Estou satisfeita porque entrar a traballar na Consellería de Educación foi unha alegría moi grande, froito de esforzo e de traballo, pero que quero conseguir a miña praza porque teño aspiracións de formar parte dun equipo directivo, de traballar moito máis
moito máis intensamente na escola pública. O feito de ser sustituta fai que non me podo involucrar moito nas escolas porque mudo de escola con moita frecuencia. Cando teña unha plaza fixa, unha escola fixa na que traballar, poderei desenvolver moitos proxectos que están na miña cabeza e traballar de forma máis intensa. Me gustaría seguir mejorando en mi vida, sí. Quizá por eso también me gusta tener un poco un trabajo a media jornada, ¿no? Porque me permite seguir formándome y estudiar más cosas o dedicarme a otras cosas que si hubiese empezado a trabajar directamente no podría.